xestionamos un área como a de patrimonio donde realmente temos unha xestión que non é propia das deputacións nin da Coruña, nin en xeral de ninguna deputación, pero ao mesmo tempo temos a obriga de que estes máis de 12 bens patrimoniais que temos, preservalos, conservalos e poñelos en valor. Para poñer en valor, pois obviamente temos que ter en conta o mantemento, temos que ter en conta a xestión e temos que ter en conta a mellora. Non solamente xestionamos o patrimonio propio da Deputación, que son eses 12 elementos, 12 ou máis, sino que xestionamos o patrimonio histórico. Sigue sendo unha competencia que realmente teria que exercer outra administración moito máis grande que a nós e que ten todas as competencias plenas nese sentido. Nese sentido estamos traballando pois tanto na ruta do megaliteísmo da Costa da Morte como na ruta da Idade de Ferro, que colle parte da Coruña, parte da Barbanza Norte, e por outra parte o tema de Compostela Rupestre, que traballa coas comarcas, cos concellos ao redor de Compostela, sobre todo en base aos petróglifos da comarca. Por que queremos poñer en valor o patrimonio? Para atraer turistas, simplemente, ou realmente queremos poñer en valor o patrimonio para dar de importancia que merece, sendo un país que ten un patrimonio milenario e que ten un patrimonio tan incalculable? Na nosa opinión, e baixo o noso criterio, desde logo, de patrimonio, temos que ir cara a segunda. Eso non implica que perdamos de vista o tema do turismo, un turismo de calidade, un turismo realmente que pense na preservación tamén do patrimonio, na preservación da cultura deste país. O nivel de cultura do patrimonio é reflexo da importancia que se lle deu ao patrimonio. E moitas veces simplificámoslo no feito do cidadán, que foi o cidadán o que non cuidou. Pode ser así, en algúns casos, en outros non, pero creo que máis reflexo da importancia que se lle deu das administracións públicas deste país. Nos, traballando co patrimonio día a día, vemos, como pode ver calquera cidadán, auténticas barbaridades co que se fixo no patrimonio neste país. Entón, nos queremos poñer esa pinga para pouco a pouco ir dando todo o valor que realmente merece o patrimonio.